Pedimos aos rapaces de primaria para facerlles unha visita guiada e unha dinámica relacionada coas artes plásticas e con Manuel Jorge. É unha visita guiada á exposición Viña Sacra, que está neste momento durante todo o mes de maio, está no Concello de Carballedo e que continúa a súa itinerancia polos concellos da Ribeira Sacra. Primeiro foi presentarles a Manuel Jorge, que coñecerán o autor dos cadros, o arquitecto e tamén o promotor deste concurso fotográfico e cales son as súas motivacións para que se faga un concurso fotográfico sobre o patrimonio etnográfico, arquitectónico e cultural da súa casa de Chantada e da Ribeira Sacra. Explicaron-nos cousas sobre un pintor e aparte tamén nos explicaron cousas sobre a fotografía, como se pode sacar unha foto, e iso. Aprendiches algo novo? Sí. Por exemplo, algo? Pois como se pode sacar unha foto de diferentes maneiras. Vimos fotografías das ribeiras. Que foi o que máis che gustou? O que viches? O pintor, Como se chama? Jorge Manuel Jorge. E que soubeches do pintor? Pois que estudiou en Chantada, en Santiago, e agora vive no mar Mediterráneo. Da Barrela, Ceip Xosé Luís Taboada. Cantos anos tes? Eu teño 12. Sexto. Que aprendestes hoxe aquí? Pois como se sacan fotografías, a arquitectura de Manuel Jorge e moitas cousas máis. Gustavos a fotografía? Sí, yo también tenía un abuelo y bueno, pues que hacía pintura y también escultura. Sí. E era de aquí, de Carballedo? Sí, nació en Castro y vivió bastante tiempo en Losada. Como se chamaba? Antonio Fernández de Rego. O sea que así interesache moito a arte, non? Sí. A ti gustache algunha das artes? Sí, pintura, yo me quiero también, quiero ir a clases de pintura. Fago fotos. Ah, sí, de que? Pois cando vou a algún sitio e gustan, pois collo unha cámara que sempre levo nun bolsillo e fago unha fotografía. Dende a asociación temos moi claro que colgar cadros nunha parede pode facelo casi calquera. O que non se pode, o interesante alrededor dunha acción cultural como a da nosa asociación é incentivar a participación e, sobre todo, a descuberta. Neste caso, aquí xuntamos dúas cousas. Por unha parte, a participación, porque este foi un concurso aberto. A parte desa participación, está logo a dinamización desas exposicións. Traer os rapaces do colexio, o seu propio concello, a ver unha exposición, é unha oportunidade. É unha oportunidade tamén para que entendan que o seu entorno é retratable, se pode valorar como para que acabe nun museo, descubren paisaxes que son moi propias deles e que de repente as ven cortadas, enmarcadas, con cristal, con unha cartela e con unha presencia moi digna e moi dignificante do entorno. Xúntanse moitas cousas, xúntanse o que é unha exposición participativa, dinamizadora e ao mesmo tempo que xenera autoestima no entorno, e esa autoestima ten que empezar dende os pequechos.